Atención, galicientíficos, estamos baixo ataque cibernético. O imperio virtual digital está librando unha cruenta batalla contra o mundo físico real. Non hai demasiado tempo, a situación é crítica. A conta atrás para previr o día cero avanza. Seredes postos a proba para configurar a selección de defensores que protexerá o mundo digital das ameazas. Teredes que os primeiros miolos na plataforma de competición en liña que temos preparada para vos no desafío Atrévete coa ciberseguridade de Galiciencia 2026. Xogade limpo e non tomedes atallos. Aprender a descubrir o máis rápido posible é fundamental. Esta misión é moi importante. Para tomar o control sobre a tecnoloxía tedes que saber como funciona. Combinade rigor e precisión. Lede con atención os enunciados das probas. Os intentos en van penalizan e as prácticas sospeitosas tamén. Recordade que temos monitorizada toda a vosa actividade na plataforma. Formade equipos de 2 ou 3 participantes. Consultade a páxina web do desafío para saber como participar.